Moitas gracias por vir. Como sabedes, este ano celebramos os 100 anos da Revolución Rusa e con ese motivo, aquí na Biblioteca do Fórum, que aínda que somos pequenos en unha biblioteca de barrio, quixemos facer unha mostra bibliográfica sobre o tema e unhas actividades. A última delas é a conferencia sobre a Revolución Rusa onte e hoxe, que nos impartirá Carlos Barros, que é profesor da Facultade... Bueno, foi profesor, perdón. Foi profesor da Facultade de Historia da Universidade de Compostela e, ademais, o fundador, ou un dos fundadores, non sei, da Rede Académica... O micrófono non ten, para que se oiga un pouco máis... Sí, é ben, micro non hai, non? Non. Non, por cinco. Tranquilo. Pero mira, tes aquí unha silla. Podes achegarte un pouco máis. Trataremos de hablar, de falar alto, tranquilo, tranquilo. Bueno, pois nada, deixemos con Carlos e moitas gracias por vir a todos. Bueno, boas noites, o prometido débeda, vou falarei alto, ¿no? como esa imaxen do cartel que anuncia os 100 anos da Revolución Rusa que fixo a Biblioteca Fórum, onde aparece unha muller con un altavoz así facendo coas mans, en fin, seguindo pois todo o estilo das vanguardas rusas que acompañaron a Revolución de Octubre. Revolución de Octubre onte e hoxe. Daremos saltos no tempo e falaremos de ese acontecemento histórico tan importante. Pero primeiro quería agradecer ao Concello da Coruña, en fin, a invitación e moi especialmente a Rede de Bibliotecas e a Biblioteca Fórum Metropolitano, sobre todo a Luisa Lis, que me acaba de decir que foi alumna miña na facultad, pero como é así tímida non mo quiso decir previamente cando establecimos contacto para esta conferencia. Afortunadamente, este centenario da Revolución de Outubro promoveu moitas actividades. Eu veño agora por este mismo tema, pois tuvemos pois unha tentativa de un congreso en Rusia, logo outro en México, nun centro de investigación, logo fun a Cuba, non para falar deste tema, de outros, de historiografía, pero falamos tamén deste tema, en fin, de aqueles 10 días que estremeceron ao mundo hai 100 anos. O primeiro, unha declaración de fé, como historiador. É dicir, a historia é objetiva e subjetiva ao mesmo tempo. É un mito isto da objetividade, neutralidade do historiador e todo eso. Máis aínda cando falamos dun tema que de alguna maneira está vivo. Máis aínda cando falamos de un tema que o propio historiador viviu, non? De aí que eu fale como historiador, claro, eso non o podo evitar, e é, digamos, a miña obriga, pero tamén como fonte histórica, como testemunha dos feitos dos que vamos a falar. Tiven a fortuna de formar parte da última xeneración impactada pola Revolución de Octubre. Me refiro ao que chamamos a xeneración do ano 1968. Eu era estudiante na Universidade de Madrid, na Escola Técnica Superior de Inxenieiros Industriais, logo da transición cambiei para unha carreira máis de letras, pero naquela época, ali na castellana, pois a miña vida transcurría entre as clases e as lecturas extraacadémicas nas que nos formamos. Entre esas lecturas xogaba un papel moi importante as obras de Vladimir Ilis Ulyanov, coñecido como Lenin, e teño recordos moi frescos. É todo un privilexio para o historiador que, aparte de ler a bibliografía, en fin, que xa decía, a nosa obriga ou documentos cando se trata dunha investigación primaria, por ter sido testemunha dos feitos que ao mesmo tempo
investigamos ou interpretamos ou falamos deles, etc. Xa me gustaría a min poder decir o mismo da revolta aos irmandiños sobre a que fixeu a miña tese de licenciatura e a miña tese de doutoramento hai máis de 30 anos. Xa non puden vivir aqueles feitos, pero do que vamos a falar hoxe puden, digamos, vivir o que seguiu despois da Revolución de Octubre a mitade de século, na mitade do século pasado. Lecturas que eran moi importantes para nós, porque a España franquista e a Rusia zarista tiña moito en común, pois eran resímenes, digamos, autocráticos, e ademais na organización na que eu militei, o Partido Comunista de España, que era maioritaria entre os estudiantes da Universidade de Madrid, que nos movíamos no mundo sindical antifranquista, pois resulta que vivíamos unha situación moi parecida de autocracia, de dictadura, e ao mesmo tempo preconizábamos para cambiar a situación de dictadura ou de autocracia, pois o que daquela chamábamos a loita de masas. Recordando as lecturas daqueles anos, que xa son, pois eso, casi 45 anos, non? Ou así, non? Pois, por exemplo, me ven moi a cabeza, eu diría ao corazón, aquela anécdota de Lenin cando pouco antes da Revolución de Octubre se traslada dende Finlandia, onde estaba exiliado, para chegar a Petrogrado e participar na revolución que él, en fin, promoveu durante tantos anos. Estaban no seo, pois, en unhas condicións moi precarias, tratando de atravesar, non sei se era un río ou un mar, e nese momento estuveron a punto de morrer él e a personas que o acompañaba, e lamentaba, cousa que escribiu él despois, que idiotez morrer dun accidente cando estaban a punto de vivir dunha maneira moi protagonista un acontecimento histórico de tanta importancia. Eso indicaba un pouco a trascendencia que Lenin lle daba a súa vida e a vida, nese caso, seus compañeiros bolcheviques ou membros do movimento obreiro ruso. Meses despois estaban ele e León Trotsky no Smolny, un colexio de señoritas que na Revolución de Octubre utilizouse como centro da dirección do Partido Bolchevique. Xa triunfara a insurrección e estaban ali un pasillo intentando dormir, e un lle dicía a outro que non sabemos si mañá estaremos vivos, non? Tamén ese sentimento de transcendencia e ese coraxe de saber que estaban defendendo uns ideais que sempre existiron na historia e que afortunadamente ese idea tamén son necesarios, son vixentes, e esa disposición e ese temor, pero ao mesmo tempo disposición de arriscar a súa vida. A min pareceume moi impactante, de feito é un dos recordos que teño. Tiña dúbidas eu para me formei no movimento estudiantil onde o Partido Comunista xogaba un papel moi importante, e tiña dúbidas que me duraron pouco, explicarei porqué, para afiliarme naquela época onde non había listas de afiliados, etc., todo verbal, etc., por dous motivos: polo tema da democracia e polo tema da violencia. Porque, claro, estando na situación que tiñamos todos os cidadáns, digamos, no réximen de Franco, pois o concepto de dictadura do proletariado a mí se me facía difícil de entender, ¿no? Porque estábamos loitando contra a dictadura e queríamos unha democracia, ¿no? Entón, tiven dificultad con ese concepto. E logo tamén co tema da violencia, porque Lenin defende, naturalmente, unha revolución violenta, non solamente para derrubar ao zarismo, senón tamén para implantar un réxime
socialista. E tamén non tiña nada claro, porque no Partido Comunista de España facía 20 anos que se abandonara a loita guerrillera despois da Segunda Guerra Mundial, e estábamos pois por unha loita pacífica, de masa, seguindo ademais as indicacións de Lenin, que decían que en circunstancias como esas, como foron tamén as do réxime zarista, había que traballar dentro dos sindicatos oficiais e desenvolver un movimento sociopolítico que logo nos chamamos en España, etc. Bueno, eso, digamos, que resolvino rápido, porque tiñamos claro tamén no Partido Comunista de España e en general nos movimentos antifranquistas que o noso objetivo prioritario era conquistar a democracia, e logo o objetivo socialista viría despois, e as vías para seguilas pois era a movilización da xente, non? Entón, nese sentido, quedoume pois un recordo tamén desas dúbidas resoltas pola práctica dos movimentos sociales nos que nos encadrábamos e da propia estrategia do Partido Comunista de España, ¿no? Para mí foi moi útil como dirigente logo na clandestinidade, volvín a Galicia, etc., ese sentido da realidade, ese principio da realidade que dunha maneira didáctica, pedagóxica, Lenin difunden a súa obra. Él decía, lle gustaba decir, hai varias citas coa mesma frase, que a teoría é gris e o árbol e a árbore da vida é eternamente verde. Logo busqueino hai uns días, e é unha frase de Goethe. Nos fai recordar que Lenin tiña unha formación clásica, pertenecía a ese grupo de privilexiados que na Rusia dos Zares podía acceder á universidade. Daquela, Rusia tiña 120 millóns de habitantes e había 10.000 estudiantes universitarios nada máis. Bueno, sabedes que foi unha constante dende Marx hasta Antonio Gramsci que os grandes dirigentes do movimento obreiro pois no século, na segunda mitad do século XIX, principios do século XX, pois saíron todos da universidade. A un se lle nota máis que a outros, e a Lenin non se lle notaba demasiado, salvo que o leeras con moita atención, buscando os autores clásicos e ilustrados, sobre todo a parte de autores que eran moi queridos para él, como Chernichevsky, o seu libro Que facer, e outros vinculados á cultura rusa. Bueno, isto é unha introducción personal, para que non se diga que eu vou falar do tema sin paixón. Falarei con paixón, independientemente de que non vou abandonar, non o fago nunca, nin o rigor, nin a honestidade cos datos, etc. Pero de todas as maneiras con paixón, porque é unha historia vivida por min e por moitos dos que estades aí, algúns que coñece e outros que me imagino. Por lo tanto, falamos de algo que nos resulta moi próximos a pesar dos 100 anos transcurridos. Bueno, pasou un século. Eu vou dividir este século en tres partes. Vou falar do ano 1917, da situación concreta daquel ano que está a Revolución Rusa. Logo vou falar do século XX, do pequeno século XX, logo explicaré, e logo do século XXI, porque falamos deste tema 100 anos despois. 1917, un rápido resume do contexto, da conxuntura e da acción. O contexto é a Gran Guerra, a Primeira Guerra Mundial, na que se ve implicada Rusia, o goberno zarista implica a Rusia na Primeira Guerra Mundial, e que xenera unha arrepiante crisis social na Rusia dos Zares. Bueno, temos visto de todo, pero é difícil empatizar coa situación que podía ter a poboación rusa entre 1914 e 1917, que é cando saen da guerra, ¿no? A inflación estaba moi, e o precio das cousas moi subido, o desemprego tremendo, os salarios baixísimos,
a xornadas laborais extenuantes, fame, en castelán dix hambruna, había que dir fame negra no campo e na cidade e morte. Morreron 2 millóns de rusos na Primeira Guerra Mundial. Ten un contexto de morte, de fame, de miseria e un grupo da sociedade moi organizado que era o proletariado ruso, según a terminoloxía da época, que fora un esforzo, diríamos, desenrolista do zarismo, en fin, no, que xenerou en Petrogrado e en outras cidades rusas un proletariado importante. Lenin e os seus compañeros empezaron dándolle clases de adultos aos traballadores nas fábricas, despois de que él rematara a súa carreira de dereito, non? Entón, esta situación de límite para os traballadores do campo e da cidade, pois xeneran uns movimentos sociais antizaristas que facían ao goberno do zar e ao propio zar responsable de toda esta situación social e política catastrófica. Se crean uns movimentos sociais moi poderosos de obreiros, de soldados e campesiños, non? En 1905 se produce un ensayo antes da guerra interesante, sin o cal non se explica a revolución de 1917, e en Petrogrado, que xa fora centro da movilización social en 1905, eso se retrata na película A Carazao Potemkin, pois ele xa en 1905, os obreiros de Petrogrado xa tiveran a primeira experiencia dun soviet e consello. Simplemente, a primeira experiencia de autoorganización dos obreiros de Petrogrado, e a partir de todo este desastre da entrada, como consecuencia da entrada de Rusia na Primeira Guerra Mundial, pois se xenera un movimento que parte de novo de Petrogrado e que se coñece como a Revolución de Febreiro de 1917. Se forma un goberno menchevique e con aliados entre os liberais da escasa burguesía que tiña Rusia naquel momento. Bueno, menchevique era fracción minoritaria do Partido Obreiro Socialdemócrata de Rusia. Houbera un congreso, os mencheviques foran os minoritarios e os bolcheviques os mayoritarios. Bolcheviques é mayoritario en ruso. Entón, os mencheviques, diríamos que eran socialistas máis moderados, ou socialdemócratas máis moderados, como tamén eran socialdemócratas, pertencían ao mesmo partido, pois Lenin e Trotsky, todos os que organizaron a fracción mayoritaria, que é a fracción bolchevique. Bueno, entón, para sorpresa dos que se movilizaron contra o zarismo e lograron derrubalo, pois o goberno menchevique decide continuar a guerra con Alemania. Eso provoca unha segunda onda de grandes manifestacións e Lenin, que estaba exiliado en Suiza, pois busca a maneira de regresar a Rusia para participar personalmente nesta revolución que se iniciara en febreiro e que el xa tiña, cando antes de chegar a Rusia, algunha idea de que co goberno menchevique dificilmente podería cumprir os seus objetivos. El consigue entrar en Rusia xunto con outros dirixentes antizaristas gracias á axuda de Alemania, que fleta un tren que atravesa toda Europa hasta chegar a Petrogrado, etc. Alemania estaba interesada en, naturalmente, crear o maior número de problemas a Rusia dos zares para poder ganar a guerra na súa fronte oriental. Bueno, ao chegar á estación de Finlandia, en Petrogrado, Lenin sorprende a todos co que se coñece como as teses de abril. Decía que os soviets se estenderan primeiro de Petrogrado ao resto das cidades industriais e logo das cidades ao exército,
tanto as guarnicións das grandes cidades como ao propio frente. Entón había se estendera moi rapidamente o sistema de autoorganización coñecido como soviético. E Lenin nas tesis de abril di todo o poder para o soviet. É dicir, quitarlle o apoio ao goberno menchevique e pasar da fase, na linguaxe da época sería así, democrático-burguesa, a fase socialista da revolución. Bueno, lle costou bastante traballo convencer a seu propio partido de dar este paso, que se concretará o 25 de outubro de 1917 coa insurrección que se inicia en Potrogrado. 25 de outubro, según o calendario da Igrexa Ortodoxa, e para nós o 7 de novembro, según o calendario occidental. O símbolo da insurrección que se chama de octubre, con esta confusión, que para eles é o 25 de octubre, para nós realmente o 7 de novembro. Pois ben, o símbolo da Revolución de Octubre é o asalto ao Palacio de Inverno. Logo, levado ao cine, non moito despois, por Einstein, nunha fotografía que todos, moitos, pensan que se fixo do propio asalto, que realmente é da película de Einstein, non? A bandeira da insurrección de Petrogrado tiña tres palabras: pan, paz e tierras, e terras. Pan pola fame, paz para sair da guerra, que era unha carnicería, e Lenin e outros partidos socialistas no resto de Europa decían que non debería entrarse nunha guerra por intereses imperialistas duns países con outros, porque ao final quen poñían os mortos, claro, eran os traballadores e os campesinos. E terras, porque teño o esquema en castelán, por eso a veces sale a palabra en castelán. Terras, porque o réximen zarista era un réximen semifeudal e aínda non fixera a reforma agraria que a revolución burguesa con antelación fixera no resto de Europa. Entonces, terras para os campesinos, paz para os soldados, pan para toda a poboación. Hai un texto moi breve que di: aos cidadáns de Rusia, 25 de outubro de 1917, 10 da mañá, o goberno provisional foi deposto. O poder do Estado pasou a mans do Comité Militar Revolucionario, que é un órgano do Soviet de deputados obreiros e soldados de Petrogrado, que se atopa ao frente do proletariado e da guarnición da capital. Os objetivos polo que ten loitado o povo: a proposta inmediata dunha paz democrática, a supresión da propiedade agraria dos terratenientes, o control obreiro da producción e a constitución dun goberno soviético están asegurados. Viva a revolución dos obreiros, soldados e campesinos. O Comité Militar Revolucionario do Soviet de Deputados, Obreiros e Soldados de Petrogrado. O texto foi escrito polo propio Lenin, ¿no? É ratificada esa insurrección exitosa no primeiro día, durou horas a insurrección, polo segundo congreso dos soviets de toda a Rusia, que se celebrou entre o 25 e 27 de outubro de 1917. Simplemente decidiron insurreccionarse o mesmo día en que se inauguraba o Congreso de Representantes de todos os soviets de Rusia, fundamentalmente urbanos e as unidades que estaban no frente da guerra, ¿no? O sea, que estaba, o tiñan todo moi
moi calculado, a insurrección do día 25 de outubro ou 7 de novembro foi casi pacífica, os todos os historiadores coinciden neso. Participarían no movimento de tropas, gardas rosos e soldados do Soviet, pois unhas 30.000 persoas, nada máis, non? E en realidad foi unha toma do poder, bueno, tomaron os puntos neurálxicos da cidade de Petrogrado, pero en realidad é, digamos, ocupar un poder que estaba baleiro, porque o goberno de Kerensky, pois, lle desobedecían as unidades militares, en fin, tiña a poboación mobilizada constantemente contra eles, e realmente foi unha decisión política. As propias unidades de soldados de gardas rosos, que milicias que se formaban nas fábricas, pois tomaron o poder con a única problema do Palacio de Inverno, onde os cadetes da época zarista que guardaban ao Palacio de Inverno, que era a sede gubernamental, pois se resistiron. No segundo congreso, primeiro día da insurrección, o 25 de outubro, o propio Trotsky dixo que se tomaran todos os puntos neurálxicos, menos o Palacio de Inverno, que é cuestión de minutos que se tome. Por tanto, non é esa idea que se ten, verdad? Pero realmente non houve unha sola baixa, casi, dos insurrectos, e pode que algún ano o Palacio de Inverno é nada máis. O sea, que foi unha revolución bastante pacífica polas características dunha conxuntura de guerra, de crisis social e de crisis política moi aguda. Unha conxuntura histórica moi especial que o senio sensible de Lenin supo ver que das súas posibilidades de que podías dar un gran salto histórico si se aproveitaba esa coyuntura de debilidad do réxime zarista e do propio goberno que sustituiu o réxime zarista e do sistema imperialista en general, suxeito a unha guerra civil interna entre países, como foi a Primeira Guerra Mundial. Lenin tiña esa sensibilidade ademais para captar o estado de ánimo da xente, non? Das masas, se decía na linguaxe da época, da xente, e de feito lle costou, se conservaron as actas do Comité Central do Partido Bolchevique, que a mí me fixo leer Pilar Bravo Castel, a nosa responsable na Organización Universitaria do Partido Comunista de España en Madrid, cando era novo, e me quedei moi impresionado, porque Lenin estaba casi solo, non? É dicir, Zinoviev, Kamenev e outro estaban en contra de dar ese salto de tomar o poder e declarar a Rusia unha Rusia que quer camiñar a cara ao socialismo. A historia lle deu a razón, non? Foi sin dúbida o gran dirixente de esa revolución, aínda que o executor e organizador foi León Trotsky, que era o presidente do Soviet de Petrogrado, era o presidente do Comité Militar Revolucionario de Petrogrado e logo foi o gran organizador do exército roso durante a Guerra Civil que seguiu a Revolución de Octubre. Por lo tanto, podemos aquí falar de que se trata de un exemplo claro do papel das individualidades na historia, pero eu diría na historia da corta duración. Curiosamente, un historiador, en fin, marxista, Eric J. Hosban, non valora tanto a acción destas grandes personalidades, senón, con toda a razón, dice que, dico importante, o que fixo posible esa revolución que marca a historia do século XX é o protagonismo das masas, se dice, é dicir, o sistema soviético de que a xente se autoorganiza, ao que perteneceron aos soviets, tamén había dirigentes mencheviques, eseristas, de todos os partidos, digamos, de esquerda. O que pasa que nese proceso acelerado entre febreiro e octubre de 1917,
17, os bolcheviques foron gañando a maioría nos diferentes sovies, tanto nas cidades como nos frentes. Nas frontes militares, porque simplemente sintonizaban máis cos desexos da xente. Por lo tanto, eu creo que hai que explicar a historia falando do papel das grandes personalidades e do papel da sociedade no seu conxunto, das masas. As dúas cousas son necesarias. Se en vez de Lenin estudera outro, pois a mellor cambiaba algo, non? Pero se a xente non se movilizara tanto nas unidades militares como nas cidades como no campo, pois non hubiera habido nada. Me explico. Entón, cada feito histórico ten unha explicación propia, específica. Hai que buscar o papel das persoas importantes e o papel do conxunto da xente. Ora, para o historiador visto dende lonxe, o máis importante é o protagonismo social. Sempre é o que vai facer ou non facer a maioría da sociedade. Non por eso vamos a minusvalorar o papel daquelas personalidades que pode ser maior ou menor importante según teña maior ou menor capacidade de representar ese sentir xeral, ese estado de ánimo que xa decía eu que no caso de Lenin era unha cualidade e unha virtude moi notable, ¿no? O de outubro de 1917 foi en realidade unha revolución democrática radical, porque querían sair da guerra, querían que a xente estivera alimentada e facer a reforma agraria, ¿no? O que pasa que foi dirixida por un partido marxista revolucionario que asumiu o poder nunhas circunstancias moi especiais, de moita debilidade, ese poder visto dende as clases dirigentes anteriores, asumiu o poder en nome da clase obreira, que era naquel entón o 6% da poboación en Rusia. Claro, despois nos anos 30, 40, xa con Stalin e con un proceso de industrialización acelerada, pois a clase obreira se convertiu, pois, en fin, unha clase moito máis numerosa, aínda que a base campesina para a Rusia soviética sempre foi moi moi importante, pero no momento da revolución de octubre era o 6% da poboación nada máis. Eso non botou para atrás ao partido bolchevique, entre outras cousas, porque sempre entenderon a revolución rusa como parte dunha revolución mundial que surdiría do desastre da Primeira Guerra Mundial. Sempre entenderon a Rusia zarista o eslabón débil do que, decían eles, era o sistema imperialista que estaba en plena guerra civil mundial. Logo non foi así, como xa sabemos, pero aí xa chegaremos. É o que pensaba naquel momento. É menos coñecido algo que me gusta decir, non? E é que a maior parte do proletariado de Petrogrado eran mulleres, porque os homens estaban na guerra. O 50%, según os datos máis consensuados, o 50%. Di Lenin, sin elas non teríamos triunfado. Non é un acto de vontade feminista, é unha constatación da realidade, porque as mulleres non só eran polo menos a mitad dos manifestantes, senón tamén eran parte importante da Garda Rosa, etcétera. Menos os soviets de soldados, que naturalmente eran homes, eran os seus homes que estaban na guerra, ¿no? Logo, outro dato tamén da Revolución de Octubre, que agora pode ter un interés actual, é que naquel momento foi un elemento máis como aplicación do dereito de autodeterminación dos povos e das nacións do imperio zarista. Bueno, había a Liga de Nacións anteriormente, despois do proceso de descolonización, pois sacou ese concepto de dereito de autodeterminación que Lenin aplicou a inmensa extensión e conxunto de povos e de nacionalidades
que fora o Imperio Ruso, e dunha maneira moi práctica, porque Finlandia, Polonia, Lituania, Letonia, Bielorrusia votaron e formaron países independentes. Logo o resto constituíron a federación de unha federación soviética de países que anteriormente constituían o Imperio Ruso. Cos anos, sobre todo na época de Stalin, saben, pois se foron recuperando, menos Finlandia e Polonia, pois as demais nacionalidades acabaron formando parte da Unión Soviética. Pero neso Lenin foi moi taxativo, etcétera, e bueno, si queren que se poidan separar. Tamén non controlaba o novo Estado Soviético para nada a maior parte destas nacionalidades do extensísimo Imperio Ruso. Estaban aínda en guerra e había certa apetencia por parte de Alemania de quedarse con algunhas destas nacionalidades máis cercanas a Europa, máis europeas, que constituíron o antigo imperio ruso. Bueno, eso está de actualidade en Europa, co de Escocia, co de Quebec e co de Cataluña, o cual se demostra que hai problemas que duran século e para os que hai que atopar unha solución democrática, non? E política. Ben, a revolución avanza nos anos seguinte nun contexto de guerra civil. Si a raíz da insurrección de octubre non foran profundas, realmente non hubieran gañado a guerra civil, porque entre 1917 e 1923 pois se formou, tuvieron que loitar contra un exército blanco que apoiado por potencias estranxeiras, e bueno, foi exitoso, pero durou cantos anos, non? Pois realmente hasta o 23 non rematou. Estamos falando de 6 anos de guerra civil nun sentido máis extensivo, aínda que os acontecimentos militares duraron 2 ou 3 anos. Nese contexto de guerra civil, o Partido Bolchevique, o goberno soviético de Rusia, disolve a Asamblea Constituinte que se formara na Revolución de Febreiro. Eso foi en 1918. Claro, os bolcheviques eran mayoritarios nos soviets, pero eran minoritarios na Asamblea Constituinte que convocara Kerensky a partir da caída do zarismo en febreiro de 1917. Eso é un tema discutible. Hoxendía foi discutible, non sei un momento, a disolución da Asamblea Constituinte, en parte coherente con esa idea de que o soviet sustituíra ao que eles chamaban as institucións democrático-burguesas. De feito, primeiro se fixeron congresos, como o segundo, no ano 1900, en outubro de 1917, e logo se constituíu un soviet supremo, que era o órgano máximo dos soviets de toda a Rusia posteriormente. No medio desaparece a Asamblea Constituinte, no que eran mayoritarios, pois mecheviques, eseristas, liberais, etc. Logo, outro feito moi remarcable é a nova ANEP, a nova política económica. En 1921, terminado, digamos, a peor parte da guerra civil, podendo presumir xa dunha victoria sobre a reacción rusa apoiada pola reacción europea, pero con un país destrozado pola Primeira Guerra Mundial, pola Guerra Civil, en fin, por todas as miserias que naquela época existían en toda Rusia, pois Lenin dá un golpe estratégico moi importante e volve á economía de mercado, intenta gañar aos empresarios para que se queden nas empresas para axudar na súa xestión, claro, competindo con soviet que por causa do control obreiro pues tiña un papel importante dentro da empresa. E logo tratan tamén con este xiro nova política económica de consolidar a alianza cos campesiños que
hasta ese momento se organizara máis ben dentro das unidades militares, donde obreiros e campesinos, soldados, todos eles formaran os soviets de soldados. Entón, son un problema que en Rusia sempre foi moi difícil, na Rusia soviética, de resolver, porque, bueno, pues claro, teñan ou podían ter nun momento dado intereses diferentes os obreiros das cidades e os campesinos dos campos rusos, ¿no? Bueno, hai unha valoración unánime entre historiadores de que a Revolución de 1917 supuso unha nova etapa da historia mundial. É dicir, se fala do pequeno século XX, xa comentei antes, esa é unha idea de Hobsbawm de chamar, de decir que o século XX realmente empeza en 1917 coa Revolución Rusa e termina en 1991 co retorno de Rusia ao capitalismo. E eso hai bastante consenso sobre esta idea de que o século XX empeza realmente coa Revolución Rusa e termina coa caída do socialismo chamado real. A verdade é que é a primeira vez na historia da humanidade que unha revolución popular triunfa. Bueno, John Reed escribiu sobre o terreno en tempo real o libriño 10 días que estremeceron o mundo, como para explicar pois esa impresión que a un norteamericano xornalista como John Reed lle causou pois vivir de cerca os acontecementos de Petrogrado e de Rusia. Pero é que foi así. Cambiou moito no mundo a partir da Revolución Rusa, causou un impacto universal en varias xeneracións durante este pasado século, demostrando algo que logo popularizou Obama e que en España Podemos fixo pois dele un emblema que sí se pode. Bueno, críticas internas referido ao movimento obreiro internacional próximo ao propio Partido Bolchevique constituíran un embrión do que sería logo a Terceira Internacional, que se chama Internacional de Zimmerwald, donde se reuniron socialistas de esquerda de toda Europa que se opoñían á guerra imperialista. O Partido Socialdemócrata Alemán e outros apoiaron a cada un ao seu país na propia guerra, pero algúns se negaron, se escindiron da Segunda Internacional, e logo, cando está a Revolución Rusa, algúns deles critican a Lenin e aos bolcheviques. O máis destacable é a crítica de Rosa Luxemburgo, que estaba na cadea, e escribiu un artigo que se titulaba La Revolución Rusa, que logo a Revolución Rusa non tuvo naqueles anos demasiada difusión, donde recoñece que os bolcheviques salvaran o honor do proletariado internacional, pero arreglón seguido, seguindo o que é típico dos marxistas de orixen universitario daqueles anos, que sempre se pasaban a vida discutindo e todo era discutible, pois discuten que fora correcto a disolución da Asamblea da Constituinte, porque, bueno, foi, decía, unha agresión a unha democracia, que nos queremos unha democracia máis avanzada, non acabar coa democracia, en este caso da Revolución de Febreiro, ou se nos parecería xusta, ¿no?, esa crítica de Rosa Luxemburgo. Tamén criticaba o apoio á reforma agraria, porque decía que si se crea un exército de pequenos campesinos, pois eso será un obstáculo para a construcción do socialismo. E tamén criticou Rosa Luxemburgo a paz de Brest-Litovsk. É unha paz que firmou a Rusia soviética con Alemania, cedéndolle bastantes territorios. Algúns deles cedendo o dereito que podía ter históricamente Rusia sobre algúns dos países que justamente votaran en referéndums de autodeterminación a súa independencia. Bueno, visto desde o punto de vista práctico da coyuntura da insurrección e logo da guerra civil e do Estado de Rusia en aquel momento,
probablemente, si non fora así, non houbera triunfado a revolución de octubre, ¿no? Porque na Asamblea Constituinte estaban parte dos que apoyaron logo o exército blanco contra o exército roso que organizou Trotsky, ¿no? Entonces, en ese sentido, son frutos das circunstancias. Lenin tiña esta idea de principio de realidad moi acusado e pensaba que se podían ceder en cuestións secundarias, pero non unha cuestión principal, que era manter o poder soviético e avanzar hacia a construcción dun réxime máis igualitario, de un réxime socialista. Logo, o propio Lenin morreu aos 53 anos, ¿no? Entonces, lle deu un ictus no ano 1922 e logo sobreviviu dous anos máis. E en estes dous anos xa tiña dificultades para escribir e todo, e editou unhas notas á súa secretaria, e nunha desas notas pois opina sobre os diferentes dirigentes do partido bolchevique, dicindo as súas virtudes, o seu defecto, un pouco quedando, procurando que, si como parecía non iba a sobrevivir, pois quedaran, deixar o legado das súas ideas sobre algunhas das cuestións que lle preocupaban da dirección do partido bolchevique. E aí é onde pide que Stalin sea desplazado da Secretaría Xeral do Partido Comunista, que naquele momento se chamaba Partido Comunista da Unión Soviética. Decía que era unha persoa moi ruda no trato cos compañeiros e que era perigoso que él continuara na Secretaría Xeral. Bueno, logo ele costou bastante que isto que se chama o Testamento de Lenin que se dera a coñecer. Por fin, o propio Stalin tivo que aceptar que se leera nun congreso do partido, xa morrera Lenin, pero por desgracia foi bastante profético e tiña un ollo clínico e unha gran sensibilidade tamén para coñecer as personas. De iso tamén falaremos máis. Trotsky sempre foi un crítico da evolución, da revolución soviética, da que él foi unha parte moi importante, a partir de que Lenin quedara inhabilitado para actuar políticamente e que Stalin se fixera cargo da dirección do antigo partido bolchevique. Ele dice que temía que se burocratizara os soviets e logo o propio partido, que moi rapidamente elimina as corrientes internas no seu interior e os soviets se transforman nunha estrutura administrativa, etc. Tamén Trotsky que criticaba o abandono da revolución permanente, e veremos por que logo pues, queda circunscrito solamente ao antigo imperio zarista, pues, toda a experiencia de un socialismo baseado nos soviet, hasta que estalan outras revolucións, pero no primeiro momento están solos os socialistas ou os comunistas soviéticos. Gramsci tamén sacou un artigo pouco coñecido nos primeiros momentos titulado así: A revolución contra el capital. Él decía que a revolución rusa non tiña que ter sucedido porque na tradición do marxismo estaba xa en Marx e en Engels que a revolución tería que triunfar al lado onde hubiera un proletariado numeroso e mayoritario, ¿no? É dicir, en Alemania, é dicir, en Inglaterra, non un país tan atrasado, non? Recorda ese tema, Gramsci, o reto e o desafío que supoñía para os marxistas que houbera triunfado en un país tan atrasado, semifeudal, a revolución con unha orientación socialista, que era o máis avanzado da época. Daí empeza xa na cadea, nos cadernos do cárcere, a escribir como superar o concepto de dictadura do proletariado, e Gramsci inventa o concepto de hexemonía, donde se trata de acceder ao poder pola forza, pero tamén polo consenso, que logo facilitaría
no futuro, pois, ou as posicións do que se considerou o eurocomunismo, e además recollendo todo este movimento de conciliar socialismo revolucionario e democracia, pois as últimas declaracións de Engels e do propio Marx sobre a posibilidad de acceder ao poder en Alemania a través de un proceso electoral. Bueno, en Alemania é onde falla todo, non? Porque en 1918 a Liga dos Espartaquistas, que era o nome do Partido Comunista en Alemania, vamos, da parte da Internacional de Zimmerwald en Alemania, dirixido por Rosa Luxemburgo e Carlos Liebknecht, e son derrotados, en fin, por un goberno socialdemócrata, e sendo o brazo executor, pois o exército máis prusiano e máis reaccionario que asesinaron a Rosa e a Carlos Liebknecht, e os botaron a un dos canales de Berlín. Ese fracaso da revolución espartaquista pois é moi forte a revolución mundial que preconizaba esta a Internacional de Zimmerwald, e moi particularmente unha gran decepción e para os exitosos revolucionarios rusos e ter que construir o socialismo en teoría, ¿no?, nun contexto de aillamento tan grande, pois truxo as súas consecuencias negativas, ¿no? Foi Bujarin quen teorizou a idea do socialismo nun solo país, foi asumido por Stalin, logo de momento non rompen cos mencheviques, pero non cos eseristas, socialistas revolucionarios, que era o partido mayoritario no campesinado ruso. Logo, cando rompen cos eseristas, pois se queda o réxime soviético con un só partido, o Partido Comunista da Unión Soviética, un réxime de partido único, que se presta naturalmente ao personalismo, ao autoritarismo e favorecido por unha tradición autocrática que viña de moi atrás e que hoxe en día ainda está viva a través do presidente Putin na Rusia actual. Entre os anos 30 e 40, pois, será un período histórico na antigua Rusia zarista que eu chamaría, sin dúbida alguna, o período estalinista, ¿no?, donde suceden cousas positivas e outras menos positivas. O máis importante, o que destaca máis, é a industrialización acelerada do país a través dos plans quinquenais que transforman nunha gran potencia a antigua Rusia dos zares, ¿no? De feito, cando hai que facer frente a Hitler e a Mussolini, xa é unha gran potencia Rusia. Iso foi unha Rusia soviética, foi un gran éxito acelerado nunha década e pouco máis, non? Logo, algo que se di pouco pero que se cabe máis importante, que os bolcheviques crean un estado social moi poderoso. O sea, hai un aumento, se parte dunhas condicións desastrosas para o conxunto da poboación. A vida non valía nada antes da revolución de octubre na Rusia dos zares. Se sube o nivel de vida, se garantía unha educación, unha sanidade, un sistema de ciencia e, en definitiva, un estado social. Unha revista vinculada ao grupo Prisa, Claves da Razón Práctica, sacou un número dedicado á Revolución Rusa e lle daba publicidade dicindo como pode ser que durante 70 anos haya sobrevivido el régimen soviético. Bueno, é unha pregunta que para un historiador le fai ruborizarse, ¿no? Porque, pois, simplemente porque mellorou a vida da xente, se non a xente non hubiera mantido ese régimen, e de feito ese régimen desaparece cando perde o apoio da xente, ¿no? Entón, o estado social é moi importante, porque logo eso se perdeu a partir de 1991, polo menos ata o día de hoxe. O estalinismo supuso tamén un corpo teórico que se chamou marxismo-leninismo, que non é
con partes de Marx, con partes de Lenin, pero en realidad eso es un discurso elaborado por lo propio Stalin en algunas de sus obras, y que a estas alturas, en su época fue muy criticado. A estas alturas no queda duda, no queda duda que fue un esquema dogmático, muy, muy rígido, una especie de catecismo, le gusta decir a Josep Fontana, y que además dificultó mucho la evolución de la Unión Soviética, porque desde los dogmas es muy difícil captar los cambios que se acontecen tanto fuera como dentro del propio país, en este caso de la Unión Soviética. De ahí que fuera una sorpresa para tantos fuera y dentro de la Unión Soviética a caída del socialismo llamado real entre 1989 y 1991. O peor, del periodo stalinista, que confirma los temores de Lenin, pues pues bueno, o carácter asfixiante del propio régimen soviético para todos, también para los que iniciaron la revolución en 1917. Yo creo que no es solo problema de Stalin, aunque su carácter digamos agravó lo que aquí íbamos a decir. En eso tenía razón Lenin, pero no fue problema de un régimen que acaba siendo un régimen de partido único, y que sustituye las instituciones democráticas parlamentarias por instituciones soviéticas. Los soviets se burocratizan y al final el pluralismo y el debate, etcétera, desaparece, y eso no es lo peor, sino además su correlato represivo. Bueno, a burocratización foi extraordinaria, hasta o último detalle. As purgas foron terribles. De feito, todos os que nomea con louvanzas e con críticas Lenin no testamento, todos foron asesinados por Stalin. Todos. Cousa que Lenin non podía soñar unha cousa parecida, porque ele estaba acostumado a debatir. De feito, en ese testamento pide que a Zinoviev e a Kamenev non se tiveran conta as súas vacilacións cando no Comité Central do Partido Bolchevique se estaba debatindo a insurrección de octubre ou non. Era generoso nese sentido, e podías discrepar, pero bueno, non por eso pois eran colegas, compañeros, camaradas, etc. Eso non foi o que puso en práctica o propio Stalin. Ele o temía, pero ademais había máis cousas debaixo: a burocratización, as purgas, que foron terribles, os campos de concentración, a colectivización forzosa dos campesinos, a conculcación sistemática dos dereitos humanos na Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas nos anos 30 e 40. Non digo que deste lado non houbera tamén un mito do que criticar. Estamos falando agora de como continuou a Revolución de Octubre nos anos 30 e 40 baixo a dirección de Stalin, exclusivamente, porque realmente xa non había unha dirección colectiva nese momento. Todo o que se fixo na época de Stalin, desde o punto de vista represivo e todo eso, hoxe son delitos de lesa humanidade que deberían estar perseguidos, de la manera que pedimos que aquí estén perseguidos los crímenes del franquismo. Entonces hay que decirlo todo. Y no se puede decir que en los años 30-40 hubiera un problema de guerra civil, hubiera un problema de illamiento de la Unión Soviética, porque era una gran potencia muy respetada, etcétera, internacionalmente. Non lles quedaba outro remedio, non había acoso tampouco, e ademais se fora estendendo un internacional comunista que suponía en todo o mundo un apoio moi importante, na súa maior parte seguindo as políticas exteriores da Unión Soviética. E ademais non se trata como en 1917 unha Rusia con algúns aliados do antigo imperio zarista. Non, se trata de unha unión de repúblicas socialistas soviéticas que iba máis alá mesmo de das fronteiras do antigo imperio zarista, e que despois da Segunda Guerra Mundial, polo reparto
de influencias entre los aliados, pues pudo, pues, en fin, crear regímenes, digamos, amigos en Alemania y en todo el resto de Europa. Es decir, no era un mal momento, era un momento incluso de gran brillantez por parte de la Unión Soviética, de gran éxito, donde se explica mal toda esta represión sistemática que al final acabó devorando o propio un okay, pro, un me permite que interrumpa. Pero no, prefiero que al final haga esas preguntas. ¿Te parece? Vale, gracias. Durante la Gran Guerra Patria, que es la Segunda Guerra Mundial, la Unión Soviética organiza alianzas con los partidos democráticos, partidos occidentales, para enfrentarse a amenaza de Hitler, de Mussolini, etc. Un momento de, en fin, muy importante en la historia de Europa, yo creo que en la historia del mundo, y un papel decisivo en la lucha contra Hitler, como todos sabemos, pues eso pues fue protagonizado por la Unión Soviética, pues hubo 10 veces, hay que multiplicar por 10 un número de caídos, hubo 20 millones de caídos, y a veces a historiografía occidental no reconoce este papel de la Unión Soviética en la Segunda Guerra Mundial, por empezar, la propia cinematografía que tanto nos gusta sobre la Segunda Guerra Mundial de Hollywood. Pero bueno, es así, historiadores, tenemos que decirlo, que o factor decisivo da loita contra o nazifascismo foi a Unión Soviética. Eso supón un novo impulso de prestixio no mundo da Unión Soviética e o inicio da Guerra Fría entre os dous polos, Estados Unidos e Unión Soviética, que marcou os anos 40 ata 1953, en que morre Stalin. Tres anos despois, 1956, Khrushchev, que o sucede, denuncia ante a opinión pública interna e externos crímenes de Stalin, e entre 1956 e 1991 pois se dan pois hasta Brezhnev, ou si queredes hasta Gorbachev, pero vamos, hasta Brezhnev, pois sí, 30 anos de stalinismo sin Stalin, non? Sin, vamos, coa represión enormemente atenuada, etcétera, pero sin cambiar o sistema político que deixara atado e ben atado Joseph Stalin. En 1956 ten lugar a invasión de Hungría por parte dos tanques soviéticos. Para min, como historiador, pois é unha data tamén importante, porque no ano 52 se creara por parte dun grupo de historiadores do Partido Comunista Británico a revista Pass and Present, que é unha revista que crea unha escola, a escola historiográfica marxista máis importante que tivemos, ¿no? Eles, a partir da invasión de Hungría, abandonan o Partido Comunista Británico, e menos menos no 1968 pois ten lugar o maio francés e a intervención dos tanques soviéticos pois para por coto, por final, a primavera de Praga, de Dubček en Checoslovaquia. Eu daquela estaba no comité universitario do PC na Universidade de Madrid, e celebramos as críticas que o Partido Comunista de España fixo sobre esa intervención imperial, etc., pero non só por eso, sino sobre todo porque bueno, acabaron con o experimento de un socialismo con un rostro humano que personificaba Dubček. Tamén se criticou ao mesmo tempo pois a posición crítica do Partido Comunista Francés cos estudiantes do Mayo do 68, non eran estudiantes do Mayo madrileño. Eu creo que se non fora así, nos hubéramos marchado do PC, non? Sí, a dirección que de Carrillo en ese momento era moi difícil de combinar o que se di co que se fai, cando se contradí tanto o que se di co que se fai.
Bueno, 1989-1991, a caída sorpresiva do socialismo real, o desmembramento da Unión Soviética, que hai que analizar dende o marxismo. Creo que as forzas productivas entran en contradición coas relacións de producción. A Unión Soviética perde a carreira económica con Occidente, sobre todo cos Estados Unidos, e aí chega hasta o paroxismo, a desconexión dos dirixentes soviéticos coa maioría da súa sociedade, que polo propio, polas propias características do sistema soviético, é que non existían nin canle, salvo se cadra pois a KGB, ou se personificada polo presidente de Rusia, Vladimir Putin, pois probablemente sí que supera moito máis polas súas propias redes informativas de do que pensaba realmente unha sociedade que xa non tiña nin voz nin voto nas decisións que se tomaban naqueles anos, naquelas décadas na Unión Soviética. Xa, como sabedes, a caída da Unión Soviética ten lugar con accións de masas moi poderosas tamén de sectores da clase obreira, como no caso de Polonia, en fin, procesos moi rupturistas con participación social importante e unha adaptación aos cambios por parte dos partidos comunistas de todos os países, de Alemania hasta Unión Soviética, que dá como resultado pois unha volta inesperada do peor capitalismo no leste de Europa e concretamente na antiga Unión Soviética. Se quebra o catecismo marxismo-leninista, pero non só eso, sino que retrocede a influencia do marxismo, incluso as ideas progresistas, moi concretamente no ámbito intelectual e no ámbito académico, que espacio que queda libre e vai ser ocupado pois polo neoliberalismo, pensamento único, posmodernismo, etc. Tivo unhas tremendas consecuencias a caída do muro de Berlín, que se di, pero sobre todo para Rusia. Na Rusia postsoviética pois se multiplica por 10 o número de pobres, a esperanza de vida descende como ao número dos países do terceiro mundo e desaparece o Estado Social, educación, sociedade, todo o sistema científico. Por tanto, non nos extraña que hai pouco, nun sondeo feito á poboación, o 57% tiña unha visión positiva de Lenin. E logo, tampouco nos extraña que Vladimir Putin, que coñeceu a época, en fin, anterior e supo adaptarse estupendamente á época actual, dixera isto. Bueno, se lle atribúe, pero ainda non atopei en que discurso e en que data. Pero a verdade é que se corresponde co que fai. Di, quen non extraña a Unión Soviética non ten corazón. Quen a quer de volta non ten cerebro. Bueno, él, sabedes que exerce a presidencia de Rusia de unha maneira, digamos, autoritaria, seguindo a tradición rusa implantada durante tantísimo tempo polo zarismo, e é un nacionalista ante todo, e ademais neoliberal, pero cuida moito as tradicións anteriores, a tradición soviética, sobre todo porque gañou Rusia con Stalin a Segunda Guerra Mundial e porque con Stalin se alcanzou para Rusia un estado de gran potencia que él lle gustaría restaurar. Ben, xa termino. Dende o presente, como podemos ensuiciarse a revolución de octubre de 1917. Bueno, vivimos un contexto moi diferente da época de Lenin. Lenin fixo un libriño que decía o imperialismo fase superior do capitalismo, que logo explica pois as guerras imperialistas e todo eso, pero hoxe estamos na fase superior da fase superior do imperialismo, porque na época do imperialismo os protagonistas eran os grandes estados poderosos, ¿no?, que pelexaban entre sí, pero hoxe vivimos coa globalización, vivimos un momento en que non son os grandes estados, ni siquiera os Estados Unidos, os que dirixen o mundo, sino que o mundo está dirixido por un conglomerado de poderes transnacionais,
de multinacionais e de poderes financieros que non están limitados por ningún poder político, etc. E iso é o desorden mundial no que vivimos hoxendía. E impensable para Lenin, que por exemplo, agora mesmo, o novo presidente dos Estados Unidos pois trate de hallar o seu país dos efectos que ele considera negativos para a súa base electoral da globalización. É dicir, vimos unha etapa moi distinta, pero ten en común coa época de Lenin que a desigualdade continúa, incluso se incrementa. Piketty, un economista francés, demostrou nunha tese de doutoramento que a desigualdade no mundo, tanto xeográfica como interna nos diferentes países, non fixo máis que medrar ao longo de todo o século XX e agudizarse no cambio do século XX ao século XXI. Bueno, sabémolo porque conduzo á crise do ano 2008, que durou unha década, as súas secuelas durarán máis aínda, comparable coa crisis de 1929, e que todos os especialistas saben, está moi extendida a idea de que haberá máis crisis mundiales, porque este capitalismo que ninguén controla, nin siquiera os grandes estados que intentan a través dos G7, do G20, a través do Fondo Monetario Internacional, do Banco Central e todo eso, pero non o logran tan fácilmente. De feito, non hai nada que impida que se repita a crise na que estivemos inmersos os últimos 10 anos. Por que digo todo isto? Desigualdad, globalización, desorden mundial. Bueno, estamos vivindo un auxe do anticapitalismo, dun anticapitalismo social, non ideolóxico, social, sobre todo porque afecta a xeración de máis nova, que está sin perspectiva en este mundo novo, deste mundo mundial, como se di coloquialmente. Bueno, e en este contexto de crisis capitalismo, dunha crisis do capitalismo, en fin, como a que provocou o nazismo e o fascismo nos anos 30, pois aparecen voces falando da vixencia de Lenin, que eu creo que ten a súa parte de verdad estas voces, pero sempre cando quede claro de que os camiños da Revolución Rusa non son os camiños que a Revolución os está seguindo. Non digo que debe seguir, porque seña a miña opinión, sino que a Revolución, no sentido, entendendo por Revolución, os proxectos de transformación social profundas están seguindo. O cual non quero decir que o pasado non nos axude a comprender o presente, neste caso o pasado intelectual do marxismo, que tivo a súa máxima expresión na Revolución de Octubre de 1917. Bueno, vivimos un auxe de movimentos sociais, pero o movimento obrero non é que non está protagonizando, por razóns de tipo estruturais hai menos forza sociolóxica nas estruturas económicas do capitalismo occidental, hai máis traballadores de corbata, dos servicios, que traballadores industriais. Os sindicatos están máis metidos nas súas dinámicas nacionais que nas dinámicas internacionais, e surden outras minorías e outros novos movimentos sociais. O máis importante é o que eu chamo movimento social global, que se manifestou en 1999 en Seattle, o movimento coñecido como antiglobalización altermundista, que tuvo moita forza nos primeiros 4 ou 5 anos, dirixido hacia as reunións internacionais destos organismos que ni siquiera de xeito oculto, sino a luz pública, gobernan o mundo sin ningún control democrático, como o Fondo Monetario Internacional, o Banco Mundial, a OCDE, etc. Non? O proxecto de Davos, como todo eso. Entón, eso foi unha verdadeira novedad no cambio do século. E a segunda foi no ano 2011, con movimentos indignados, que sabemos, comeza en Túnez,
se estende a Europa, logo aos Estados Unidos, e tivo a súa última mostra recentemente neste ano en Francia, xa perdendo forza porque neste proceso pasaron 5 ou 6 anos. Eu coido que haberá unha terceira onda de movimento indignado, tamén con estas características, de xeración nova, dimensión internacional, etc., porque a crise do feudalismo non só sigue, senón que o que nos din que poda haber en calquera momento deste século XXI é unha crise peor que a do ano 2008, que además no sur de Europa pagamos dunha maneira moi especial. Bueno, neste contexto de crise e de movilización social surde a experiencia en América do Sur do socialismo do século XXI, sobre todo en Venezuela, en Ecuador e en Bolivia. Para o tema que estamos tratando é moi importante, porque é un retorno ao marxismo como guía da acción. Máis claro, digamos, no caso de Venezuela, mellor que no caso de Ecuador, e no caso de Bolivia, pois, da súa maneira, porque ali un movimento social que inspirou o acceso ao poder de Evo Morales, pois é un movimento indígena. Xa dicen que hai agora outros protagonistas neste auxe do movimento social no século XXI. Ben, nestos países que intentan o que sempre intentaron os partidos obreiros e de esquerda, crear un Estado social, pero coa novedad, por eso digo que a copia literal do que fixo Lenin e o Partido Bolchevique hoxe en unha serie de aspectos non ten sentido, porque nestos países do Grupo ALBA se accedeu pola vía democrática ao goberno, e entonces ese era o soño de unha opción que barasou no seu momento Marx y Engels, foi o soño de Salvador Allende, e era o que preconizábamos os eurocomunistas nos anos 70, pero foi en América Latina donde se fixo realidad hasta o día de hoxe, con dificultades, pero hasta o día de hoxe. Entón, é un cambio respecto á vía leninista importante. Seguramente, él, si vivira estos tempos, tamén se alegraría de que a revolución pudiera triunfar sin necesidade de perda de vida, ¿no? Logo, tamén, nestos países de América do Sur, pois se combina o Estado Social coa economía de mercado como unha nova política económica, pero permanente, que para Lenin foi unha medida de emerxencia, pero aí é unha realidad inevitable, igual a interdependencia global, que da evolución da economía mundial, que no caso de Venezuela, a través dos precios do petróleo, está demostrando que pode condicionar o éxito e a victoria de un goberno que pretende unha transformación social. Bueno, hoxe, resumindo, que é a Revolución de Octubre hoxe en día, ¿no? Pois é un referente historiográfico, un referente histórico e un referente identitario para os que vivimos aqueles momentos, que podemos sentilo, pois, de unha maneira máis abertos ao mundo de hoxe ou máis pechados, porque un pode decir que eu teño estas ideas e non paso que pase no mundo, non vou cambiálas nunca. Quero decir, eu recordo na Casa de Velázquez de Madrid, non está relacionado algo con isto, pero non del todo. Un historiador, Rodney Hilton, que de Passing Present, historiador marxista británico, que lle falaba eu sobre un momento feminista, un momento ecologista, que había que introducilo nas nosas investigacións, non só movimentos sociais, tamén esos movimentos. E dicía, bueno, mira, Carlos, en francés me dicía, yo non vou a hacer nada distinto de lo que he hecho toda mi vida, desde que era joven. Bueno, eso desde el punto de vista individual se comprende, pero desde el punto de vista colectivo, non. Desde el punto de vista colectivo, non. ¿Por qué digo que é un referente histórico? Bueno, debería ser un referente histórico a Revolución de Octubre. Bueno, non se pode explicar o século
20 sin a Revolución de Octubre. Trotsky, nun libriño, porque estos tocaban as campanas e daban a misa, ¿no? os intelectuais que dirixían o Partido Bolchevique. E todo el tivo tempo, despois, claro, de que fora expulsado da Unión Soviética, de facer a historia da Revolución Rusa. E di, aunque fose derrotada a Revolución Rusa, será un exemplo de desenrolo futuro para a humanidade. Sempre, sí pero non, sí pero non. Eu creo que entre a xeración máis nova está bastante esquecida. Unha cousa que falemos nos con paixón, porque se corresponde coas nosas lecturas, souvenirs, e foi moi importante a noites en vela lendo as escollidas de Lenin. Eso é inolvidable, eso queda para o resto da vida. Non sei se aconsellaría eu unha proeza igual. Desde logo, aos meus alumnos, non, porque logo seguramente non terían tempo para preparar os exames. Pero a realidad que hoxe está bastante esquecida, non? A mí me poñen sempre como exemplo as declaracións de Pablo Iglesias, non hai moito. Viu García Linera, o vicepresidente de Bolivia, e fixeron unha especie de encontro sobre o tema da Revolución Rusa, e Pablo Iglesias mostrou a súa admiración polo xenio de Lenin e a Revolución Rusa, porque dixo, porque hicieron posible lo imposible. Volvemos a si se pode, a Revolución Triunfante. Pero creo que é un aporte individual. Pablo Iglesias, digamos que é un dirigente político, pero é un profesor de universidad. Entón, ás veces, é difícil saber si fala o profesor ou si fala o dirigente político. E de isto sabe moito, ¿no? Pero non é representativo, porque o 15M, máis ben, tivo unha importancia histórica grande, ese outro tema, non é o que nos traiose aquí, pero máis ben teña unha vena, digamos, anarquista, non? Unha vena máis anarquista que leninista. E logo, o propio Podemos, desde o momento, e mentras manteña que señan os inscritos, os que tomen as decisións máis importantes, pois claro, eso non sería aceptable nun partido leninista de vanguarda todo eso. Por lo tanto, conclusión, que temos que ser os profesores de historia e os historiadores, os que a hora de explicar a historia do século XX falemos do que foi a Revolución Rusa no seu contexto. E aí, entre os historiadores, tamén hai varias posturas. Eu me uno á postura da maioría, que queremos explicar a Revolución de Octubre como calquera outro fenómeno histórico que poida ser ose polémico no seu contexto. Hai que entendelo poñéndonos na cabeza dos que protagonizaron e viviron ese momento sin, por eso, digamos, disculpar as barbaridades que se poideron ter cometido, tanto polo lado soviético, como aquí, por exemplo, a bomba atómica para acabar con Hitler de Hiroshima e Nagasaki. Porque senón non avanzamos éticamente e políticamente no mundo. Bueno, a partir de H. Carr, un historiador inglés que fixo unha historia da Revolución Rusa, nos anos 60-70 se producen novas investigacións sobre a historia da Revolución Rusa. Oxe, sabemos moito, eso é o que temos que explicar. Ainda que non todo o mundo fai. Hai que simplemente, neste aniversario dos 100 anos da Revolución Rusa, que tivo maior proyección tanto dentro como fora de España que outros aniversarios da Revolución Rusa polo momento de crisis capitalista que estamos vivindo, pois ainda hai quen, claro, quen proyecta as súas ideas a hora de interpretar a Revolución Rusa. Eu creo que é lexítimo, porque xa dixen ao principio, a historia que facemos é objetiva e subjetiva ao mesmo tempo. E se resulta que un tema é polémico, a verdad resulta tamén da interpretacións plurais. E aos alumnos llegamos, bueno, sobre isto hai varias posturas, inda que xa digo que eu me ateño as interpretacións da Revolución Rusa que teñen máis en conta o contexto histórico do que falei, a guerra, as circunstancias, etc. Sin justificar nada que hoxe en día seña insustificable desde un punto de vista humano. Por exemplo, Santos Julián, un colega de Historia Contemporánea,
nun traballo sobre a Revolución Rusa, que ora proliferaron afortunadamente bastante, simplemente se alinea con mencheviques, como que eran mencheviques que tiñan razón, un pouco por paralelismo, non, coa situación actual, porque ele é máis ben do PSOE e tal, esas cousas, non? Pero que claro, na historia eso, hasta que punto? É legítimo? Totalmente. Todo o mundo ten dereito a facer calquera interpretación e a proyectar a súa ideoloxía, como a súa ideoloxía coñecemos, pois tomamos en conta a interpretación que fai, considerando que hai diferentes ideoloxías que pode dar lugar a diferentes interpretacións, neste caso, da Revolución Rusa. O asunto é cales son as que poden estar máis justificadas polos feitos históricos que coñecemos. Logo, un historiador anglosaxón, Richard Pipes, sacou algúns libros tamén sobre a Revolución Rusa moi exitosos, donde él, conservador, pensa que os blancos tiñan razón na Guerra Civil, non? Bueno, estas posicións dos blancos e os mencheviques foron derrotados pola historia en Rusia. Hoxendía, despois da caída do Muro de Berlín, a diferencia de outros países do leste de Europa, donde se formaron partidos socialistas e socialdemócratas, en Rusia o Partido de Esquerdas e o Partido Comunista de Rusia. Quer dizer que a xente non quere saber nada do que hoxe serían os mencheviques de antes. Nada, derrotados pola historia. E non digamos os blancos, a contrarrevolución, a extrema dereita zarista que decía Pipes que a historia lle deu a razón. Como lle deu a razón? Putin non é un conservador ni un ultradereitista, é un nacionalista que colle de todos os sitios e que naturalmente se centra o seu interés e do grupo que representa no mantenemento do poder, simplemente nin se lle ocurre defender a causa dos blancos en Rusia. Máis ben, coa súa ambigüedad, pois procura falar ben de Lenin e incluso hasta de Stalin pola conta que lles ten e os votos que lle pode traer. Por último queda, pois eso, referencia histórica, esquecida, hai que facer un esforzo, referencia historiográfica, eu me quedo cos historiadores que tratan como Julián Casanova a historia rusa no seu contexto, tamén un último libro, e logo queda a referencia identitaria, que eu vou decir, eu vexo por aquí algúns daqueles anos, compañeiros meus, non? Que non somos parte dunha xeneración que evolucionamos, só a vida dirá a última palabra, decía Lenin, pero non traicionamos as ensinanzas fundamentais de Lenin e da Revolución Rusa, emancipación social, democracia verdadeira, social, real, plena. Amén.